A ver, temos conozco ao alcalde Nelson Santos. Bueno, o día non acompaña, pero hai moitísimo público, ¿no? A pesar de todo, ¿eh? Sí, bueno, o día está bo para os deportistas, bueno, o peor é a xente que está mirando a prova, pero bueno, creo que esta edición merecía que estuvese, que se pusiese en marcha e que, bueno, que toda a xente disfrute dela, verdad, que toda a xente que dedica tempo ao atletismo é unha xente sacrificada e, bueno, creo que, inda que non son as mellores condiciones climatológicas, creo que está disfrutando todo moito do espectáculo. Pero sabe vostede que ten moito respaldo, ¿no?, dos rapaces e rapazas, ¿no?, que practican deporte no Porriño. Aquí hai uns dos grandes clubes, ¿no?, balonmán, básquet, atletismo, fútbol. Bueno, creo que cada ano o ayuntamiento aproximadamente entre subvencións directas e mantimento de instalacións, pois creo que andamos cerca de 1 millón de euros, creo que podemos decir que son dos poucos concellos que está apostando fuertemente polo deporte. E bueno, creo que a xente o merece, a xuventude o merece, a xente maior merece facer deporte, porque bueno, está visto que hoxendía pois é dunha das prácticas que a xente máis convén. E bueno, se está mirando que realmente antes eran 4 locos os que corrían, ora son 4 locos os que non corren. E creo que os hábitos han cambiado neste sentido e creo que é bo para a sociedade en general que se este facendo deporte. Xa para rematar, non lle apetecía correr? Pois sí, me apetecía moito correr, pero bueno, tamén considero que non se pode estar en todo. De feito, este ano participei en algunhas carreiras. Hoxe non era o día para min, porque creo que debía estar en outras cousas, un pouco estar pendiente da organización, de que todo se irá ben, de que non hubiera ninguna incidencia. E bueno, xa habrá tempo para correr. Veña está, graciños por esa espera para mí, 91 Galicia, con el Fernández. Ahí está o noso alcalde aquí, co deporte, como sempre.